responsables do bar-restaurante de tapas Nómade, que está ubicado no Franco. Ela é Nazaré, que é a cociñeira, ele é Fran, están os dous, ele é sumiller, pero tamén bota unha man, neste caso na cociña, e os dous, bueno, pois teñen unha proposta que agora nos van a contar de produto de tempada, de producto galego, con denominación de orixe, preto, de cercanía, e que agora nos contarán. Xa saben que queremos que sexa un taller interactivo, que vostedes podan participar, preguntar en calquer momento, a calquera dos dous, os que están facendo, calquer tipo de pregunta ou dúbida que surxa. Primeiro, grazas a Galicia e a Cociña Capital por convidarnos, por darnos este espazo, esta oportunidade. Grazas ás que viñestedes e aos que viñestedes, aos que coñecemos, grazas por seguir apoiándonos, e a maioría, que creo que non nos coñecemos aínda, pois agardo causarnos unha primeira impresión boa e que nos vexamos máis veces. Nos vimos dende Nómade, estamos sitos no Franco 48, que xusto ao principio da calle, según que é a Alameda, ali a mano esquerda. Explico onde está, porque é un local ínfimo, temos 6 mesiñas, caben 15, 18 persoas, máis ben, a todo trapo. E nada, Nómade nace, pois, de quen somos nós, nace como un bar de viños, porque eu me levo dedicando ao mundo do viño unha chele anos xa, como unha dúcia, e en principio ese bar de viños nace como unha cociña de produto ao mellor máis simple, pero grazas ao talento que hai na cociña, sobre todo o talento de Nazaré, que é a persoa que leva agora a cociña en Nómade. Eu creo que calquer persoa que venga a Nómade é moi bonito porque sae ao 50% emocionada co concepto que temos co viño e coas cousas que facemos co viño. O que ven polo viño sale contento e o que ven pola cociña sae tamén contento. Cal é a suxerencia que nos trae hoxe a Cociña Capital? Bueno, a suxerencia hoxe ten un pouquinho, van a chegar o San Xoán, empezan a chegar as sardiñas de Rianxo. Esta semana pasada levo na plaza, as que coñí son pescadas dentro da cofradía como do xeito, para estropear menos e coller o mellor produto, e había que facer algo con elas. Eu queria que nos presentara unha receta que podíades modificar vos na casa, o sea, unha sardiña, podríamos facelo con outro peixe. Todos os acompañantes, vou vos ir explicando, que podes darlle vos o toque a él. Unha receta que podades vos modificar e adaptar para cando teñas invitados, cando queráis. Estaremos limpiando os lomos das sardiñas, cousa que podedes pedirlle ao que vos lo faga, non tedes que por que facelo vos. O que vamos a facer, bueno, que recomendo tamén sempre facer, ao final vamos a curar, pero vamos a comer cruda. Entón sempre o adecuado é congelada 5 días para asegurarnos, bueno, que a sopa moi fresca, para asegurarnos de que non vaya con anisakis. Con cuidadillo para non estragala, porque estas son dos da mañá, pescaron as 2 da mañá, me dixo o peixeiro, deume a etiqueta, deume todo o nombre do barco, e se vos se preguntades na plaza sempre vos van a dar información de todo e máis, vaya. Ao quitarle os lomos, teño aquí preparado, isto podemos facer con todo o peixe, simplemente un bol con xeo e con sal. Se os deixades calquer pescado, estás limpiando unha xarda ou un xurel, eu sempre recomendo deixar aquí a carne do peixe 10 minutiños, que vades a facer que a carne este máis tersa e vades a acabar de sacarlle a sangre da espiña. Vades a acabar de eliminar, vades a ver que se deixades 10 minutos, vai quedar moito máis blanca a carne, vai quedar máis tersa e vai ser máis fácil de traballar. E nada, xa estén listas, pero ahora que pasa a magia que vamos a adiantar unha hora no tempo. E con cuidadillo, que non vos temblen moitas mans, non como a min agora, vale? Quitamos a tripa, cada un ten a súa maneira de quitarla, sin problema. Quitamos así en sucio porque vai o bol, agora vai quedar todo limpio no bol. Non me agradable de ver, pero eu fago indo por aquí, o máis pegadiño que poidas. Sacaríamos o lomito. O peixeiro de confianza tamén pelo falle. Isto se vos apetece... Hai xente que lle gusta limpiar peixe na casa, me relaja. A verdad que sí. E nos quedaría o lomiño da sardiña, que vamos a traballar como se fora tipo un anchón ou un boquerón. Non lo podo explicar porque donde eu para a receta podería ir hacia diferentes lados, hacia máis curar o vinagre e facer tipo un boquerón, nós vamos facer máis tipo un anchón. E se diría, deixaríamos aquí, a 10 minutinhos, mentre vamos limpiando todo, vais a ver que vai salindo a porquería e logo van a quedar moito máis limpias. E vamos a facer un pouco de magia.
De feito, estuve lendo que Rianxo na cofradía queren a ver se poden implementar a de O. Sí, están con el. Sí. Hai, por exemplo, a sardiña de Rianxo que é collido xeito, a soba de Rianxo collido xeito, e a sardiña de Ribeira, que tamén se traballa moito, ou sardiña máis cerca do norte, que esa non é o xeito, que é collida en rede, que é un poquinho máis agitada, é un poquinho máis mazada. Claro, é bo produto tamén, é bo produto. E moitas veces explica tamén isto, ou pode decir Mazaré, no precio do mercado. Collida ao xeito é sempre un pouquiño máis cara. O sea, sempre dirá, pero de Rianxo a Ribeira non hai moita distancia, porque realmente non hai. Pero claro, é a forma de traballar, nun sitio e en outro. Sí, perdón. Claro, sí, de feito, porque intentei ler un poquinho máis. Dime. Perdona, has dicho que en el agua donde has dejado el logo de Sabina llevaba sal. Sal, hielo y agua. Agua muy fría para que os quede a carne máis tersa. Tengo esta aí como exemplo y la escurrí 10 minutos. ¿Y no era sal o para evitar agua de mar o solo un poco? Sal de mesa normal, sal marina. ¿Pero solo un poco o mucha? Lo ideal, o sea, se vas a facer moita cantidad, é aplicar un 6% do peso da agua. Neste caso, na casa, 2 culleres de sal, un bol grande de agua e xeo. Pero, bueno, a fórmula sería un 6% do peso total do produto da agua, pero congelado na casa. Temos o lomito aquí despois, e o que vamos a facer é intentar buscar unha maneira de alargar a vida da sardiña. Non temos que consumila no día, o que vamos a facer é curala. Para curala, esta vez que vos dou de curala, eu tamén aplico, por exemplo, para xaros. Con xutero tamén o podes aplicar. Vamos a facer unha salazón, un 60% de sal e un 40% de azúcar. E aquí vamos a deixala unha hora. Quero dicir, logo o bicho todas as cantidades, pero un poquinho máis de sal e de azúcar. O azúcar non vai facer para nada que este dulce, vai tamén mellorar a textura. Non vai afectar, non nos vai saber dulce para nada, simplemente vai a facer que, por un proceso de osmosis, coa sal, toda, digamos, os líquidos do peixe se extraian, facendo que dure máis tempo, porque non son esos líquidos, digamos, os que fan que o peixe acabe, pois, indo a pior, e tamén nos vai quedar moito máis tersa. Nós vamos a facer só unha hora de curación. Se o fillades máis tempo, por exemplo, podes ser a 3 días dándole a volta cada día. Vas a conseguir máis un anchoa, moito máis salado. Nós nesta receta, a receta está un pouco inspirada por Sanxoa. Vais a ver agora, vai ser un kéfir, vai levar pan de millo e vai levar a sardiña. Entón non buscamos que este excesivamente salado. Os tempos vos podedes xogar. Eu aquí unha hora. E aquí teño un 40% de azúcar. Que o ideal sería facelo que queden todas cubiertas. Aquí, cada un podería poner a súa maneira. A mí gusta pôr un pouco de ralladura de lima, hai quen pon semillas de cilantro, de eneldo, pimenta, laurel, naranja. O sea, aquí depende do peixe que vayades facer. Vos sempre fiadevos tamén da vosa intuición. Se pensades que o plato ten que ter un pouco de sabores de todo, vos fiades o que pois me pide un pouco máis de lima ou pide un pouco máis de especies. Deixadevos levar, experimentar e probar. A mí aquí o que máis me gusta é a lima. Simplemente lima, azúcar e sal. Un poquito, así como ajo. E logo, pois, se me pincha aquí. Non estuvo ni os 10 minutos, pero vades a ver que está moito máis tersa. Esta, aquí me queda un poquito máis de sangre porque non pasaron 10 minutos, porque se fai un poquinho menos. E o que faríamos sería secala. E isto, pois, non tupper, unha bandexa, cada unha casa como teña máis a mano. A cubrimos coa sal, tapamos e en nevera unha hora. O que vos dixen, se queredes outra máis anchoa, máis salado, máis concentrado, podes deixalo. Funciona moi ben 3 días, pero cada día dades a volta ao longo, un lado ao outro, e vais ver na propia sal, como vai extraendo o líquido do peixe, vai se formando unha especie de salmuera. Iso deixa aí a nevera. A partir de aquí deixamos o proceso seguir e nos quedaría ao final. Cando saquemos pasada unha hora, retiramos os lomos, limpiamos a sal e a mí o que me parece máis cómodo e práctico para a casa é deixarnos un tupper con aceite, cobertos con aceite, como se foran a taranchoas, para nos durar moitísimo máis. Hasta nos duran, hasta se as congelastedes antes,
15 días na nevera sin problema. Están curadas, non teñen líquido que é o que vai facer que este pudrecendo, non o teñen. Entonces, neste caso, como vos digo, unha vez telas así, con que as queremos combinar? Neste caso eu botei porque, bueno, está moi sincero, que tamén podes logo estonear, simplemente kéfir, un kéfir cremoso estou usando, que vou aliñar simplemente con aceite de oliva, sal, un poquito de pimienta, un poquito de limo. Cada un, queres un poquinho de allo rallado, podes poner un pouco de allo rallado, ou allo asado, ou que vedes que está moi líquido, queres algo máis espeso. Podes darle un pouco de pan, facer con allo blanco co kéfir, un yogur, e para crear unha base un poquito que vai estar salado. Vedes por aquí que vamos a usar un melocotón, que vai ser dulce. A mí vai nos dar un toque crujiente, tamén un poquito salado e grasoso. Entonces, algo un poquito de amargo. Buscade sempre combinar os sabores, ¿no? Se tedes algo salado, combinade un toque dulce, queres crear o plato que teña un sabor en conxunto. Todos, experimentade de verdad que non volvades a equivocar en nada. Todos seguramente polo San Xoán íamos a probar sardiña, a comer sardiña. Hombre, polo San Xoán entra calquera viño, pero xa que está polo San Xoán diría un viño galego e falando do mesmo que falaba Naza de buscar a combinación de sabores, por exemplo, a sardiña con pato salgado, afumado, pois o de algún albariño que pasara un momentinho por Rica ou algo así. Pues calquera cousa, En blanco, tinto. E en tintos, hombre, aquí a mencía é raíña, pero por exemplo para verán a espadeiro, que dá uns viños así un poquinho máis lixeiros, máis redondos. Eu creo que para verán a mellor ainda nos gusta máis que algo así. Moi ben. Probaste algunha vez o espadeiro? Para min, as uvas galegas é unha das máis elegantes, das mellores. No restaurante temos algo espadeiro, alguna monovarietal, de case de todo, vou dicir de todo porque cambiamos moito, pero se queredes probar, por aí tenemos. Moi ben. Como vos decía, un aliño moi sinxelo. A min este kéfir, non vai a marca, pero sal, aceite e un poquito de lima para dar un poquito máis de acidez. Pero como vos digo na casa, ao vosso gusto. Neste caso, de fruta de temporada vou usar o melocotón, que empezamos as frutas de oso. Tamén funciona ben con cereixas, que podes incluso triturar un pouco da cereixa no propio kéfir. A salsa, ao vosso gusto, adaptade, ir probando sal, ir probando azúcar, pimenta, naranja incluso. Eu quería unha receta que non fora algo estático que podes usar para outras cousas, digamos. Vale, unha vez listo o kéfir por aquí, temos a xogua por aquí, temos o kéfir. Temos o sabor amargo, algo salado, o dulce vai nos ir no melocotón, e como vemos San Xoán, faltaría un pan de millo aquí. Non vamos a usar o pan de millo tal cual, vamos a facer unha miga crocante, simplemente facemos o pan de millo e torrámoslo na sartén con un poquinho de aceite. Estou usando pan de millo na casa, que vos sobra un poquinho de pan do día anterior, tamén podría ir con tostado, vamos a nacar dos tostados. O que buscamos realmente que teña unha textura crujiente, porque o resto do plato non o vai ter, vai ser un kéfir ir buscando o que lle falta, digamos. A sardiña estaría ben así, como vos digo, isto podía ser sardiña, coa xarda podes facer o mismo, co xurel. A mí me gusta darle un toquecito máis e casi se me olvidou unha cousa. Que máis podemos facer unha vez estar aquí? Podemos afumarlo, por exemplo. Afumar na casa parece algo que necesitamos un montón de utensilios e maquinaria. Hai unha forma bastante sencilla de facelo todo na casa, cun afumado corto en frío. Que necesitamos algo con tapa que non deixe salir o fumo. Neste caso, unha tarpeira Valdrí. Utilizamos, por exemplo, unha rendija para que haya algo de distancia poder... Neste caso non vamos a usar nin virutas nin madeira, o sea, non vamos a camuflar moito demasiado o sabor das sardiñas se metemos algo demasiado fuerte. Un pouquinho solo de laurel. O que vamos a facer é pôr o laurel na parte de abaixo, que como vos digo, para un xerelo, para unha xarda, podes facer un miso, vai dar un toque ahumado. Vamos a un lado, vamos a la silla encima y vamos colocando o que sería a sardiña. Vamos a dejar os minutos, non queremos que sepa demasiado fumado, xa vai curada, queremos que siga sabendo a sardiña, para darlle un poquinho máis solo. E o que facemos é ir colocando as por encima da recta.
Horitas nunha outra. Tienes que encender primero, ¿no? Esa era a confesión. Arrimamos un poquinho la vez. Baixa un poquinho de fogo para que non lle dé directo. Para que caseiro, pero bueno, ahora solucionamos. Ahora que está un poquinho máis baixo, e vamos a tapar inmediatamente para que se quede o fogo aquí dentro. Uns minutinhos, non queremos que sexa demasiado intenso, non é unha carne a parrilla que queremos que sepa a fume e a viruta. Mentres iso deixamos aí, que non se escape, temos o queque. Temos por aquí isto afumando. Teníamos xa casi todo listo para emplatar, realmente. Está aquí o compañeiro corrando a miga do pan de millo e quedaríamos, en este caso, como vos dixen, elexín un melocotón, pero ao vosso gusto, podedes dar mazán verde, cereixas, que están agora tamén en temporada, esta plaza chea delas. Os aitos xa están listos, pero os gajos tamén o que podemos facer é sopletealos con un poquinho de azúcar. Desas cousas que na casa ven inventar, o soplete axuda tamén as cousas. Verde é aceite de albahaca. Dedín a facer con albahaca, pero o que vos vou contar sirve para casi todas as aromáticas. Como conseguimos que quede este color tan verde nun aceite? Só hai que facer unha cousa, escaldar primeiro, pues, neste caso albahaca. Pode ser perexil, pode ser cebolín, pode ser cilantro, menta, incluso algunha flor silvestre. Hai que escaldar o agua fervendo uns segundinhos e pasarlo inmediatamente a xeo. Que conseguides con iso? Conseguides que se fije a clorofila e quede ese color verde tan intenso. Se o facedes sin ese proceso de escaldar, no momento vai sair así, pero ao día siguiente vai estar color musgo, non se vai a... Entonces, escaldamos primeiro, que non é algo que non traballo, son uns segundinhos en agua, inmediatamente a hielo, secámola ben, triturámola con aceite e logo unha estameña, filtro dun café ou un paño que cada un teña disponible, deixamos que se filtre para que queden todos os restos da erva e nos quede un aceite deste color. Eu usei albahaca, usei o que teñades en temporada realmente, de todo podedes usar. Hasta fai pouco estaba facendo, estamos na temporada do allo silvestre que crecía por aí polo campo, facía cos callos. Tamén agora en verano estaba moito facelo coas follas da figueira. O mesmo proceso, escaldas a folla da figueira e tamén é un aceite que se come moi ben para os postres. O seu gusto. O así tamén, todo o que trae hoxe, prácticamente comprei esta mañá na plaza. O sea, non, porque antes non sei quen me decía, pero onde compras o ají? No, ají hai non mil postos da plaza, se preguntades as especies tamén xo trae, preguntade que sempre che fan algún favor. Con esta ají tamén podías facer un aceite, o sea, sería polo ají nun bol, botar aceite quente, deixar un rato e tamén pasar por un colador. Eu creo que con aceite se chegaron, dudei entre os dous, pero vamos a usarlo en seco neste caso. E aparte por os lados do melocotón, o que vou facer tamén é para darlle un toque, vou pôr os gajos nunha bandexa, vou usar un poquito de azúcar, simplemente vou caramelizar un poquito o melocotón, para porlo en dous formatos, digamos. Soplete de novo, soplete un poquito, e torrámonos un poquito, que se funda o azúcar. Y nada, se nos vamos a emplatar esa probada, a ver qué nos parece. Unha tosta, un poquinho de queso, un pimento rojo listo, e tenes unha tosta fantástica para unha cena ou para uns invitados, que os vale para mirar gracioso, por exemplo, con unha ensalada de tomate, como se fueran uns trociños de anchoa salada por encima, un poquito de queso ahora. Que sea versátil, que podedes sempre que non me teña que unha receta demasiado complicada que non nos sirva para moito. Cada vez que teñades un convite, variante. Sempre hai solucións. Sempre hai solucións. E aparte, eu creo que a cociña é un deses lugares que te deixa ser máis
resolutiva ou creativa, porque sempre aparece algún inconveniente polo medio, sempre aparece algo que che falta, algo que non consigues, non é disponible, sempre te obliga un pouquiño a que a mí realmente o que me fai gustar na cociña e quedarme un pouco aí. Quería preguntarse algo. Para facer a vinagre, como sería o proceso? Como facise antes de comer? Unha vez curada en sal, mismo proceso, congelar, curada en sal, unha vez aí, vamos a quitarle o sal, un pouco de vinagre e vamos a facer unha mezcla tamén. Eu tamén diría un 60% de vinagre e un pouquinho de aceite. Repito, as especies que a ti che gusten, pues, sin ninguna, ou se a ti te gusta alguna especie, allo, perexel, allo perexel, é o típico no boquerón, non? E deixarías por un día. Deixas por un día e logo retiraría parte dese vinagre para que non siga madurando e añadiría aceite para conservar. O aceite sempre vai conservar, o aceite non se pon malo e hai aguante. Pero deixarías un día de vinagre. De feito, bueno, o que buscas para macerarlas, digamos, é un ácido. Nós temos feito con kombucha, que facíamos kombucha e facíamos unha mezcla de kombucha e vinagre para que non fora tan forte o vinagre. Quedei así en bandejas, así que vamos a hacer un apaño. Isto estaría listo. Bueno, se estaba listo antes, vuelve a estar listo ahora, pero ainda podemos darle otra vez o soplete y tostar los lomitos, ¿no? Vamos a coller dos lomos por aquí. Y para que no sepa un poquillo máis a brasa a salxón. La queréis sin soplete. Queréis sin soplete. Antes de sopletar, se va a aprovechar para cortar la mitad, los lomitos de mitad. Lo vería en el día de los apagones, se usa mucho las personas que habitualmente van de camping. El camping gas de siempre, el concepto que, bueno, podemos tener todos es la bombona, ¿no? Y el fuego. Ahora hay unas planchas, como unas planchas, y llevan este bote, conectas y enciendes, y es las planchas eléctricas que hay, pues es el mismo formato pero con fuego. Mejor que el camping gas aquel tradicional de la botón, bombona azul. Sí. Bueno, hemos visto hacer churrasco y soplete, o sea, Sí. Vamos por aquí, bueno, dispuxamos así, cada un, o seu gusto, a súa estética. Vamos a por un pouquiño desta miga por encima. Vamos a por que tamén, porque non, os daditos non lo corto. Para que vaya tamén máis fresquito, moi dulce. Los daditos tamén así fresquito, por alguna semillita por el ladito. Vale, vou quitar un tiene que completar agora os 30. Ahora sempre un lío. ¿Alguien sensible a la piel de melocotón? ¿No? Vale. Lo digo porque hay mucha gente que le da repelús, ¿no? Una sensación desagradable. Yo soy uno de ellos, entonces yo no puedo echar mano a melocotón. Y en la boca también, bueno, al tacto a gusto. Vamos, hay gente, no sé si yo soy especial, te puedo reconocer en ese sentido, pero que hay mucha gente que no. Bueno, la pelusilla, esa reacción al tacto no es agradable. Y emplatamos un poquinho así, cada un, o seu gusto, a súa disposición. Os que trata Nazat están cheísimos de polvo. Non é verde, rosa e vermello, pero lle gusta moito a cor. Lo último que incorporaste fue el molido. Sí, o último foi o ají. Ají molido, sí, ají molido. sí. Ají molido siempre es una especie picante, que podría ser un chile. Ají molido, luego eso, en la plaza se encuentra, en cualquier tienda de especias se encuentra. A mí me gusta mucho, mi gusto personal, pero cada uno un poquito de pimentón picante, incluso, si me gusta picante no,
en todo isto. Pero quedaría un poquinho así, ao gusto de todos. Así que, se nos dá un segundinho, xa probades agora todos. Antes de nada de probar y luego tenemos la oportunidad de tomar un vino, gracias.